entendemos que era moi relevante poñer sobre o foco que a importancia do debate económico non se centra única e exclusivamente, como nos queren facer creer, na pelexa entre os diferentes territorios, sino na situación social e económica que viven os traballadores no noso país e, polo tanto, como se reparte esa financiación e como se recada esa financiación para que chegue e mellorar realmente a situación económica. Entendemos que nese ámbito era moi relevante falar non só da financiación a nivel autonómico, que, por suposto, sino tamén de como están os concellos a nivel financiero e, evidentemente, como se fai ese reparto e esa recadación de impostos dentro do territorio español. Como vía, precisamente, para impugnar a situación do sistema no noso país, por lo tanto, presentamos a necesidade de reformular o Estado vía, pues, tamén ese reequilibrio e ese reparto económico. Entendíamos que era importante facer un debate que fuera atractivo tamén e trasladar, o objetivo é tamén trasladar de maneira pública, trasladar ao debate aberto e ao debate público este debate económico que creemos que a veces pues, será en os medios dunha visión dende o punto de vista da esquerda. E, polo tanto, entendimos dende a Dirección Nacional de Esquerra Unida que era importante facelo agora precisamente cando existe un debate aberto sobre como se reparten os recursos no conxunto de España. E Manuel nos explica como pensamos que vai ser este acto. Sí, bueno, é un debate que organiza Esquerra Unida, pero creo que é un moi bo criterio. Un panel de intervinentes plural, na que o número de persoas que están de son de Esquerda Unida é menor. Aí hai persoas de enorme relevancia, profesores de universidade, María Cadaval, da Universidade de Santiago de Compostela, que é unha gran experta, unha das maiores expertas en financiación autonómica que hai en Galicia, Albino Prada, brillante colaborador da Voz de Galicia, é unha das mentes privilexiadas no pensamento económico galego, Carlos Sánchez Mato, que ten unha figura central no que era a defensa da financiación dos concellos, da administración local, ademais é responsable de políticas económicas de IU, el sí que é o que vai trasladar a idea da organización, e eu mesmo coordinados por Eva Sol. Eu creo que vai ser unha xornada de enorme interés onde vamos a facer unha reflexión sobre o modelo territorial do financiamento, ¿no? E aí vou dicir dos ou tres ideas que eu creo que son relevantes, ¿no? Primeiro, estamos sometidos a un modelo de financiamento autonómico que se chamaba 2009-2014. Estamos no ano 2018 e seguimos sin revisar o modelo de financiamento autonómico. É un dos grandes fracasos do goberno, do desgoberno de Rajoy, ter sido incapaz de construir unha alternativa ao modelo de financiamento autonómico que se demostrou ineficiente. Unha gran parte dos problemas que ten a sociedade galega, que ten as consultas das administracións autonómicas e locais, é a falta de ingresos derivada dese fracasado modelo 2009-2014. Non se pode entender a política de recortes, de asuste duro que aplicaron as comunidades autónomas, especialmente a galega, e non se pode entender o enorme endebedamento das comunidades autónomas sin partir de que estamos sometidos a ese modelo fracasado do sistema de financiamento autonómico 2009-2014. É unha ausencia absoluta, económica, política, social, dotarnos dun novo modelo de financiamento autonómico que se saquen de dar respostas ás necesidades da cidadanía. E nós pensamos que aí hai que avanzar en dúas líneas, ¿no? A primeira é a suficiencia dos recursos, isto é, non se trata de peleas entre comunidades autónomas de como se reparte a miseria, necesitamos que o sistema de financiamento autonómico reciba moitos máis fondos os que o día de hoxe ten. E iso implica inevitablemente unha profunda reforma fiscal que inclúa a loita contra o fraude fiscal das grandes empresas, dos grandes patrimonios, que sitúe por, alo menos, a presión fiscal, os ingresos fiscais,
como porcentaje de PIB no Estado español no mismo nivel que en la Unión Europea. Más ingresos para repartir entre las comunidades autónomas y los concellos, porque nos defendemos continuar con modelo de descentralización do gasto. Dos ingresos también, la responsabilidad fiscal desde luego, pero también do gasto. Ahora mismo Montoro aplicó austeridad recortando los recursos disponibles en las comunidades autónomas y en los concellos a través del techo de gasto de esa ley que le permitió embargar o ayuntamiento de intervir o concello de Madrid. ¿No? Más recursos en un modelo de reparto diferente en los diferentes niveles de gobierno que lleve más fondos a las comunidades autónomas que son las que prestan los grandes servicios públicos, sanidad, educación, protección social, y los concellos que son las instituciones que están más cerca de la ciudadanía. Esta es la esencia do debate, lo que se hará sin duda o tema de qué hacer con la deuda pública y la polémica que está habiendo hoy mismo, a esta misma hora que nos estamos hablando aquí, porque es un tema central de esa reunión del Partido Popular en la sede embargada de Génova, ¿no? Una sede financiada ilegalmente de Génova. Están allí discutiendo el Partido Popular qué hacer con esa deuda que, en nuestra opinión, es impagable debido a su elevadísimo nivel y que, por lo tanto, necesita ser reestructurada.